Acaba de ver a Luz, unha nova editorial titulada Raposeiras, e os seus primeiros libriños pois adican a arte. Eh, neste caso é un libro de actividades eh, titulado Vincent e que nos fala precisamente de Vincent van Gogh para que os nenos vayan coñecendo un pouco tanto da súa vida, porque nos explica un pouquiño, bueno, quen foi, a, o que pintou e ao mesmo tempo pois trae actividades para que os rapaces podan ir coñecendo esas obras un dato pequeno sobre o cadro que aparece e tamén pois, para que eles mismos podan ir facendo pois, esa composición o cadro original e o cadro que resulta pois, da imaginación dos nenos que, que acompañen neste libriño. Non? A verdad que é un xeito interesante de ir coñecendo eh, neste caso un pintor, pero bueno, que sairán máis artistas, máis personaxes, máis persoas coñecidas e eh, un xeito de achegarse a esta xente por medio tanto da lectura como da, da imaginación e das artes plásticas, claro.